Con coidado e mesura traballan nunha superficie de 80 metros cadrados para tentar sacar a luz máis datos sobre a ocupación dos romanos no Castro de Sá, situado na parroquia de Baltar. O que estamos recuperando é parte da muralla e dunha vivenda con todos os restos relacionados con esa ocupación. Un mes leva este equipo de 9 persoas e sumando restos relevantes no patio e nas dúas habitacións de 26 metros cadrados desta vivenda galaico-romana con dimensións importantes para a época. Ahora mesmo estábamos recuperando parte dun bronce, é posible que se corresponda con unha fibela dun cinturón en bronce, e tamén estamos recuperando vidrio romano, seguramente de algún pequeno recipiente relacionado con perfume, e seguramente tamén, porque estamos en plena excavación, pero nos está salindo relacionado misturado con co derrombe das paredes, pois restos dunhas láminas de ouro, de algunha xollería tamén da época. Esta é a quinta intervención que se leva a cabo no Castro. As primeiras excavacións comezaron no 2015 e todas están financiadas íntegramente polo Concello da Pastoriza. Xa levamos feitas unhas 4 ou 5 campañas modestas no económico, pero que nos están dando uns resultados excelentes e que están facendo do Castro de Sá un centro de referencia importante na historia. Pasos modestos, pero que están a dar grandes resultados, porque nestes anos aquí atopáronse miles de restos cerámicos e outras pezas singulares como unha moeda de bronce, unha fisiola ou unha peza de ferro que se usaba nos antigos teares. Achádegos que sitúan a orixe do Castro desde o V a.C. o 2 despois de Cristo, data de pegada importante do paso dos romanos por este lugar. Un obxectivo prioritario é a posta en valor, a consolidación e a enseñanza do que sería a vida do Castro. Para iso, membros do equipo están a crear unha reconstrucción virtual de toda a croa do xacemento e de algunha das pezas de cerámica atopadas. A intención é expoñer o material no Centro de Interpretación de Bretoña para achegar a veciños e visitantes como era a vida en Sá. Nunha semana agardan rematar os traballos.